Os camións cisterna comezan o servizo de recollida do leite ás 5:30 da mañá, a través de rutas preestablecidas que percorren todas as explotacións gandeiras produtoras de leite. As entregas dos produtores oscilan entre os 300 e os 10.000 litros de leite diario. Como medida de seguridade, a compartimentación das cisternas evita a mestura do leite entre distintas producións. Ademais, a calidade do leite garántese a través de 4 controis mensuais por explotación. A fábrica recibe sobre 350.000 litros de leite diarios. O leite chega á planta procesadora en cisternas de acero inoxidable. Antes de iniciar o proceso de descarga por un sistema automático de tubeiras, os encargados do laboratorio analizan unha mostra por explotación, comprobando os niveis de acidez, temperatura e estabilidade do leite.